No ano 2014 estreábase en Francia o film La famille Bélier, no que se contaba a historia de Paula, unha rapaza de 16 anos que actuaba como intérprete para os seus pais e o seu irmán xordos, e que ademais tiña un don especial para o canto. E entón, cando unha profesora anima a presentarse ás audicións para o Maîtrise de Radio France, o coro escolar máis prestixioso do país, o que a coloca, claro, pois na difícil decisión de ter que deixar un pouco de lado a súa familia, para a cal é fundamental, e comezar a andar o seu propio camiño artístico e vital. A película foi un auténtico éxito en Francia e lanzou ao estrelato a súa protagonista, Anne-Edwige Maria Peixert, máis coñecida por Luan Emera ou simplemente por Luan. A rapaza xa fora semifinalista na edición de The Voice do ano 2013, pero foi a partir desta película pola que gañou un premio César cando comezou unha prolífica carreira que poderíamos cuantificar con 5 álbums de estudo, 6 películas e varios shows de televisión até o momento. France Televisions elixiuna internamente para representar a Francia en Eurovisión e presentouna como a estrela que é no intermedio do partido Francia-Escocia do torneo das 6 nacións de rugby no Stade de France ante 9,5 millóns de espectadores. A canción elixida é Momon, unha balada na que Luan rende homenaxe tanto á súa nai como á súa filla, que parece que é a que di ese momón final. Xa non teño medo e cando tomas a miña man síntome coma antes. Estou mellor, xa sei a onde vou. Francia leva anos perseguindo unha vitoria que se lle resiste dende 1977. Bárbara Pravi foi segunda en 2021 e Slimane foi cuarto en 2024. Neste ano no que Francia foi o último país en presentar a súa canción, lograrán ser os primeiros? Momón, de Luan e Tristan Salvati. Canta Luan, Francia.